O alcalde de Ribeira e a presidenta do Consello da Cultura Galega asinaban esta mañá o convenio que marcará o inicio dunha estreita colaboración que ten por obxectivo descentralizar as actividades que promove a entidade, achegando a cultura a vilas como Ribeira. En Ribeira temos moi claro que queremos potenciar a lingua galega, a cultura e tamén facilitar xornadas formativas para toda a poboación dirixidas a toda a poboación independentemente da súa idade ou da súa formación académica. E sabemos que da man dunha institución tan prestixiosa como é o Consello da Cultura Galega vamos a poder acoller moitas máis actividades que relancen esa cultura propia do noso país. Acabamos de asinar un protocolo que ven a reforzar toda a programación cultural que é formativa que fai o Concello de Ribeira, pero tamén temos que facer alianzas que permitan sumar sinerxías positivas para que Ribeira poida despuntar tamén tendo como motor dese desenvolvemento a propia cultura ou a lingua. A primeira actividade marcada nesta colaboración será unha xornada sobre cultura marítima dedicada aos oficios do mar, centrada nas redeiras e carpinteiros de Ribeira. Que será, parece que é posible que sexa o día 3 de xullo, por tanto dentro de nada, dedicado xustamente aos oficios do mar, poñendo acento este ano sobre todo nos carpinteiros de Ribeira e nas redeiras. Dous oficios do mar, a calquera que se lle presente os oficios do mar está pensando na pesca de altura, na pesca de baixura, no marisqueo, na acuicultura. Non, imos a dous aspectos que nos ligan cunha tradición centenaria, milenaria diría, pero que realmente están nun risco extremo, como pode ser a carpintería de Ribeira e as redeiras como apoio de redeiros, porque claro, dependendo do tipo de artes e depende tamén das localidades, ás veces está repartido entre colectivos masculinos e femininos, pero, bueno, ese mundo é o que nos trae aquí. Trátase da primeira das moitas actividades que o Consello achegará ata Ribeira, dotándoa dunha extensa programación para potenciar a lingua e a cultura galegas, así como a recuperación do amplo patrimonio industrial relacionado co mar que salpica as costas do Barbanza.